Consolidar tamén é tecer rede. Compartimos ferramentas, metodoloxías e boas prácticas. O acompañamento ás cooperativas socias de Espazo Coop con programas como Consolida Máis axuda a que se sintan parte dunha rede de apoio na súa mellora continua. A través de Consolida Máis, Espazo Coop apoia as súas cooperativas socias cun acompañamento personalizado, formación e accións de intercooperación na procura da súa supervivencia e crecemento a medio e longo prazo e a mellora das súas capacidades de xestión empresarial. Se formas parte dunha cooperativa que quere medrar, mellorar e conectar, Consolida Máis é para ti.